Diante da situación límite que atravesa o Clube de Remo Virse da Guía cunha orden de desaloxo do local que utiliza en precario desde hai un ano na instalación da ETEA, despois dos desperfectos sufridos na súa sede de Punta Areiño, o Bloque Nacionalista Galego dirixímonos tanto ao alcalde Abel Caballero como o delegado de Zona Franca David Regades para lle reclamar que actúen e evitar así os gravísimos e irreparables prexuizos que padecería o clube precisamente no inicio da tempada deportiva. Compre lembrar que hai 2 anos o Goberno municipal comprometérase a xestionar a cesión, así como a realizar as reformas necesarias no local titularidade do Servizo Provincial de Costas. Non entanto, nada se soubo desa promesa e os desperfectos sufridos no tellado en febreiro do pasado ano deixaron o espazo inutilizable. Agora, Zona Franca vende ordenar o desaloxo do baixo do edificio Siemens na Tea, do que é titular e que estaba a utilizar o clube sen dar ningún motivo nin causa concreta. É inaceptable que 2 administracións públicas que están dirixidas polo mesmo Partido Socialista castiguen deste xeito a un clube que conta con 40 anos de historia e que é un referente nunha disciplina, o remo, que continúa sen contar con necesario apoio público. Por iso, dende o Bloque Nacionalista Galego, exixímoslle ao Goberno municipal que actúe xa para resolver esta situación e garantir que o Clube de Remo Virse da Guía conte cun local que é imprescindible para a súa actividade deportiva. No mesmo sentido, dirixímonos tamén ao Consorcio de Zona Franca demandando no que, no inmediato, poña en suspenso a orden de desaloxo para o 1 de febreiro mentras non se lles facilita outra alternativa ou sexa reparado o seu local anterior. Resulta incomprensible que desde a Consellería de Deportes que dirixe Manel Fernández, a pesar de ter completo coñecemento desta situación, non se teña movido un só dedo e un clube deportivo da cidade estea en risco de quedar literalmente na rúa en 72 horas, un exemplo máis este da nefasta política coa que o Goberno de Caballero maltrata o deporte vigués.